Os veciños que están participando na compostaxe comunitaria, primeiro que fan é separar na casa os seus biorresiduos. Estes biorresiduos serían pois, os restos de carne, de peixe, froitas, verduras, e os traen aquí a este centro e simplemente o teñen que botar a granel. Lles decimos que non boten a bolsa e despois o único que teñen que facer é coller un pouquiño de estruturante, que é madeira triturada que teñen a disposición no centro, e deixar o que botaron tapado. E esas serían as funcións dos veciños, e o único que teñen que facer despois, o que quere, pois levar o compost, o fruto do seu traballo.